Vexamos unha forma de incorporar o REA do repositorio de contidos educativos Creagal a nosa aula virtual Moodle en formato editable. Seleccionamos o recurso. Vou a descargar agora mesmo dende esta ligazón o formato SCORM. No meu curso da aula virtual vou a engadir este SCORM para que sexa editable dende o Exe Online. A forma máis sinxela de facelo é abrir o cartafol de descargas e simplemente pinchar e arrastrar o tema que nos queiramos. Desta volta imos engadir un SCORM creado con Exe Learning para que sexa editable en liña. O formato SCORM garda moitas puntuacións das actividades nativas de Exe Learning. Unha vez subido, podemos cambiarlle o nome. O alumnado o visualizará simplemente premendo na ligazón e dándolle a entrar. Nós, como profesorado, podemos editar este recurso en liña con Exe Learning. Para poder facelo, premeremos en Editar con Exe Learning. Despois da carga do aplicativo, poderemos mudar o idioma en Preferencias e seleccionar a lingua desexada. Poderemos facer modificacións do recurso educativo aberto como a nos queiramos. Unha vez feitas as modificacións, premeremos no botón Finalizar para que o recurso sexa de novo publicado en Moodle. Visualizaremos de novo o recurso cos cambios feitos. Outra forma de insertar de xeito editable en liña cos novos plugins de Exe Learning en Moodle un recurso educativo aberto do repositorio de contidos educativos Creagal e en formato web. Descargamos o formato web dende a ligazón. Na nosa aula virtual, en modo edición, prememos en engadir actividade ou recurso. En buscar, buscaremos os novos plugins de Exe Learning integrados en Moodle, formato SCORM e formato sitio web. Neste caso, seleccionamos sitio web. Poñemos un nome ao recurso. En paquete, seleccionamos paquete enviado e seleccionamos o ficheiro web e o arrastramos na caixa. En apariencia, deixamos incrustado. Gardamos e presentamos. O alumnado poderá ver o recurso a pantalla completa simplemente premendo no botón. Nós, como profesorado, poderemos editar o recurso con Exe Learning. Tras a carga do aplicativo, se é preciso, mudaremos o idioma en Preferencias. Poderemos facer cambios do mesmo xeito que traballamos en un Exe Learning local. Unha vez feitos os cambios, premeremos en Finalizar. Confirmaremos a publicación en Moodle e o alumnado poderá acceder ao paquete recén actualizado. Na nosa aula virtual, estas iconas SCORM, que garda a puntuación de algunhas actividades, e sitio web visualmente máis atractivo, son editables polo profesorado nun plugin de Exe Learning que permite facer modificacións do recurso en liña e gardalas para que estén disponibles
para o alumnado de forma sinxela e rápida.